Quédense aquí connosco, isto é Foro Aberto. Milleiros de persoas botáronse á rúa para reclamarlle ao goberno da Xunta que volva ao consenso sobre a lingua. O noso principal sinal de identidade divide hoxe os galegos. Para uns persegue a imposición do galego a toda costa. Para outros é un loitador incansable na defensa da lingua. Hoxe no foro, Carlos Callón, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. O protagonista desa movilización foi Carlos Callón, que é presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. O que defendemos é a aplicación dos consensos que chegamos entre todas e todos en defensa do noso idioma, a aplicación da Lei de Normalización Lingüística aprobada por unanimidade no Parlamento, a aplicación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega aprobado tamén por unanimidade no Parlamento e da Carta Europea das Linguas tamén, recordemos, aprobada por unanimidade no Parlamento e no Congreso dos Deputados. Carlos Callón, 31 anos, profesor de Lingua e Literatura Galegas, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Moi boas noites. Hola, moi boas noites. Grazas por estar aquí. Moitas grazas a vos polo convite. Carlos, vostede cree que despois da manifestación o goberno tería que cambiar a súa política? Me refiro, neste caso, ao aborto. Non, evidentemente, a nosa manifestación donte, do domingo, foi unha manifestación pro vida, en defensa da vida da lingua galega, en defensa da vida do pobo galego, porque a lingua galega existe, o pobo galego existe, por tanto, debe existir o dereito a poder vivir con normalidade neste idioma que é o idioma propio, algo que non prexudica a ninguén. Me refiro, Carlos, a que moita xente está dicindo, como houve moita xente na manifestación de Madrid, o goberno tería que rectificar. Vostede pensa que iso que é unha opinión a caída ou que non ten sentido? Si, a Mesa pola Normalización Lingüística é unha entidade que se cinxe, que ten como única bandeira a defensa da lingua galega. Teño a súa opinión. Teño a miña opinión particular. A miña opinión no referido á manifestación do domingo en defensa da lingua galega é moi clara. Aí estivo todo o mundo, unha unidade social inmensa da sociedade galega, todo o mundo excepto o Partido Popular. E hai que lembrar que o que reivindicamos non son novas leis. Non reivindicamos algo diferente ao que son a aplicación dos consensos aos que chegamos entre todas e todos. Mesmo cando Alberto Núñez Feijóo era vicepresidente da Xunta, aprobouse un plan de normalización, do cal agora é lapsura, pero que é un plan de normalización que desenvolve o Estatuto, que desenvolve a Lei de Normalización. Nós pedimos a aplicación deses consensos. Democráticamente, vostede é un demócrata, por que teríamos que facerlle máis caso a un manifestante que a un elector? Non, os electores, evidentemente, nós non estamos, desde logo, deslegitimando en absoluto o goberno. O que sí tamén temos que ter claro, dicir, gañar as eleccións, evidentemente, ainda que tamén deberían ter a suficiente humildade para recoñecer que a suma de votantes do Partido Socialista do BNG é en 5.000 superior ao que son os votantes do Partido Popular nas últimas autonómicas. Tamén terían que ter ese exercicio de humildade. É que gañan por un deputado. É que gañar as eleccións non fai que as mentiras se convertan en verdades, nin é un dereito de pernada. Pero vostede sabe que a cuestión lingüística foi un tema fundamental nas eleccións. O Estatuto de Autonomía está aí. O Estatuto de Autonomía non pode cambiar. Decíalle que o tema lingüístico foi un tema central nas eleccións. Vostedes mesmo o reconoceron e vostede desaconsellou o voto ao Partido Popular. Non houve un referendo que saiba sobre a situación de lingua. E que saibamos tamén o Estatuto de Autonomía, ainda que Alberto Núñez Feijóo lle poida molestar os preceptos do Estatuto, porque ás veces vemos como usan a Constitución ou o Estatuto de Autonomía como espantallos para meter medo. Pero Alberto Núñez Feijóo, como presidente da Xunta, é o primeiro en cumprir a Constitución, é o primeiro en cumprir o Estatuto, cando regulamentan o dereito a poder vivir en galego. Pero como se pode explicar que unha maioría de galegos lle otorgue unha maioría absoluta ao Partido Popular indo, como iba, con un programa lingüístico claro? Por exemplo, a derogación do decreto de utilización de galego no ensino iba explícitamente no programa do Partido Popular. Se hai unha maioría de galegos, 700 non sei cantos mil, que votan eso, non é lóxico que o goberno que sae desas eleccións, que sae dun parlamento que aproba ese programa de goberno, aplique esa política? Eu ante iso tamén teria que recordar dúas cuestións. En primeiro lugar, estamos falando de aplicación de políticas e de leis, plans que se aprobaron estando o Partido Popular no goberno. O que pasa é que parecía que os aprobaban a condición de que nunca se pudesen exercer, de que nunca se pudesen aplicar. A Lei de Normalización era o presidente Fernández Albor, que participou en manifestacións coa Mesa pola Normalización Lingüística. O decreto non.
O decreto estivo o Partido Popular, e poden poñer as imaxes de arquivo que ten que ter a Televisión de Galicia, o Partido Popular estivo negociando o decreto, e cada vírgula, cada punto do decreto, pero aí estiveron os deputados do Partido Popular presentando. Pero o Partido Popular rexeitou o decreto, e o Consello Consultivo rexeitou tamén o decreto. Os tribunais refrendaron ese decreto e o Partido Popular presentou e negociou ese decreto. Abonda con irmos á hemeroteca. O decreto, para que a xente non se entenda que isto non sexa un debate iniciados, o decreto abre ou non aporta, na súa opinión, a inmersión lingüística. Primeiro, a inmersión lingüística é un modelo válido para vostede? O decreto que estipula o que defendemos é un modelo do ao menos o 50% do ensino en galego. É que os rapaces e rapazas terminen a escola, que corresponde ao tramo educativo, cumprindo que di a legislación, que finalicen con coñecementos e competencias comunicativas en castelán e tamén en galego. O problema pero é que vostede sabe, señor Callón, que ese, a lo menos, é onde está o problema. É dicir, non sei se sabe vostede, señor Rodríguez. Abre a porta, Carlos, eso abre a porta a inmersión lingüística. É dicir, podería darse o caso que o ensino fora 100% en galego. O que di o decreto, non é o que defendemos, é o decreto, que non é un decreto do bipartito, ese chamase o decreto do bipartito, é un decreto aprobado e respaldado pola comunidade educativa, aprobado ante o bipartito, pero negociado tamén polo Partido Popular, que despois por motivos arteiros deciden botarse atrás, pero aí estaban, respaldado polos sindicatos que representan o 90% do profesorado, por todas as organizacións estudantís con presenza en Galiza, por todos os movimentos de innovación pedagógica, pola Federación de Centros Concertados e pola Federación de Pais e Carlos, Nais. por que vostedes Dende se saca vostede que opuxeron? os pais non están a favor? Por que vostedes se opuxeron á consulta que se lle fai aos pais? A ver, nós o que dicimos é que esta consulta, se vostede coñece algún sociólogo de calquera lugar do mundo e de calquera ideoloxía que diga que esta consulta ten a mínima seriedade e que non ten todos os visos de manipulación, por favor, preséntemo. Despois desta consulta malgastaron 166.000 euros segundo os seus datos. Pero non lle podemos otorgar todas as garantías democráticas a unha manifestación e quitarlla a unha consulta que tería as súas chatas indudablemente. Unha consulta na que as preguntas están trampeadas, na que se pode responder que todo ensino en castelán e non todo ensino en galego, por exemplo. Na cal houve unhas empresas que se contrataron a posteriori, que ao comezo o conselleiro negaba, despois resulta que sí que se contrataron, non sabemos como foi o proceso de consulta, non conocemos nin as facturas. Vostede, profesor Carlos, vostede pensa, aínda que existira toda esa manipulación que vostede di, vostede pensa que os resultados están moi lonxanos o que realmente pensan os pais? Vostede, profesor nun centro. Eu o que digo é claramente, estes resultados non hai ninguén máis mínima garantía de que se correspondan coa realidade, non? Igual que temos que reclamar, volvemos reclamar desde a mesa, eles din que gastaron 166.000 euros, que non é unha cantidade pequena. Temos que creerlo, porque non mostraron as facturas. Carlos, pero cantos libros de texto se poderían pagar con esa cantidade? É que é unha pregunta importante. Cantos libros de texto se poderían pagar con esa cantidade que malgastan en atacar o galego, en crispar a sociedade? Vostedes foron subvencionados por administracións públicas, poderíamos facer tamén esa pregunta. Somos a maior asociación cultural de Galiza, pero xa que a fórmula é importante. Centrémonos na manifestación. É importante, xa que o cite eu teño que dicilo. Centrémonos na manifestación. Pero teño que dicilo, houve sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza contra Manuel Fraga cando negaba subvencións á Mesa pola Normalización Lingüística, a maior asociación cultural de Galiza. Pero vostedes estiveron subvencionados, é dicir, é unha independencia moi relativa. Non, por suposto que non. Quería centrarme na manifestación e preguntarlle